Moitas grazas. Marcial, que gusto. Grazas, María, por acompañarnos hoxe aquí neste programa, por apoiar o arranque deste programa, María. Ademais, coa túa música portuguesa, galega tamén, que axudan, que iramos ou non, eu penso, ti nos dirás, María, a loitar tamén contra a soidade. Pois claro que sí, a música eu creo que é o alimento da alma e do amor, ou non? Cando estamos enamorados gustanos uns temas, cando nos desenamoramos gustanos outros, entón a música eu creo que acompañará toda a vida dunha persoa. Sempre. Cancións de amor, de desamor... Claro. A música dice que ata amansa as feras, que xa é dicir, non? Sí. Se consigue amansar a Marcial a túa música, xa conseguimos moito, A min axúdame moito tamén a calmarme, E sobre todo a música de María do Ceo, que é unha música, unhas cancións moi tranquilas, sobre todo con moito contido, non? Onde podemos ver a María do Ceo, escoitar estas cancións este verán que xa está na porta? Sí, mira, este fin de mes, o 27, estarei cantando esas cancións porque a primeira canción que cantei, que é de Ramón Otero Pedraio, pois cantarei na entrega de premios Trasalba, aí en Ourense, de Pertiño, en Amoeiro, os premios Trasalba. Despois o 4 estarei no Couto Misto, que sabes que eu fixen o himno do Couto Misto, e dende aquí convido a todo o mundo que vaya, porque é unha experiencia fermosísima. Nómbranse novos xuíces, entón cantarei ali. O día 11 estarei en Ocovelo, nun concertazo fermoso pola noite, e despois podedes atopar, mira, dende a Catedral de Mondoñedo ata o Santuario da Virxen da Barca, etcétera, etcétera, todo o verán andarei por aí cantando. Estaré en Muxía, na Virxe da Barca? Vou. Aí te vou ver seguro. María do Ceo, moitísimas grazas. Unha cousa que quería dicir. Antes dixestes que había un señor que cumpría 90, 91 anos, de Noia, da miña terra, de Noia. Amigo teu, seguramente. Seguramente o coñezo, José, se chamaba. Queres mandarlle unha mensaxe a José? Vamos a cantar o parabéns. Ai, pois claro, María. Vamos a cantar o parabéns a Xosé e a Valentín, un amigo meu. Imos a lembrarnos, José, que cumpre 91 anos, de San Martín, de Noia, aquí en directo, María do Ceo cantando os parabéns para José. Todos, que me van a axudar. E para todas as persoas maiores de Galicia. Parabéns para vosés nesta data querida, moitas felicidades, moitos anos de vida. Hoxe é día de festa, cantan as nosas almas para todos os amigos. Unha salva de palmas. Aplausos para María do Ceo. E moitos parabéns para este programa. Moitas grazas, María do Ceo. Moitas grazas, María. Moitas grazas polo teu cariño a toda a nosa audiencia tamén a este programa. Grazas, María, moitos éxitos. Aplauso para María do Ceo, por favor. Parabéns, grazas. Tamén para María do Ceo. Os grandes e as grandes artistas non precisan nin música para cantar. Efectivamente. Hai que dar ese exemplo. A capela.